Teñe moito dicir o actual presidente da Xunta que unha cousa é normalización lingüística e outra cousa son os dereitos individuais e os dereitos civís. Temos que recordarlle, e aquí estamos todas e todos, para lembrarlle ao señor presidente da Xunta que as persoas que falamos en galego tamén temos dereitos civís, tamén temos dereitos individuais e é a súa responsabilidade que poidamos exercelo. Unha copliña de Taibo e outra de Manuel María, de rojo sí señor, la normalización, de rojo es argentino, de rojo sí señor. O galego que non fala tal igual a súa terra, sabe o que ten de ser irreverente dela. Hombre, hay para que tomen conciencia los del PP. El PSOE, el bilingüe. Mais non éramos conscientes de que a resposta a favor do galego ia ser tan tremendamente masiva. A xente galega, a xente real, pois veu que había que apoiar con máis forza que nunca. E seguimos aquí, defendendo unha verdade elemental. O galego segue discriminado e iso non pode ser por máis tempo. Construir a reivindicación do idioma día a día, hai que construir a súa vida, a súa normalidade, non? É que me dá noxo que nos tempos que vivimos que hai alguén que se solidarice cos chamados, cos arrecastados da Galicia bilingüe e que fagan deso unha promesa de goberno. Vaille costar cara, están-nos servindo en bandexa un argumento, o argumento da dignidade contra quen se atreva a meterse con algo tan sagrado como o idioma, que gracias ao cual, como dixera Castelao, somos galegos gracias a que temos eso. Eu creo que até que non se desbote a idea de anular o decreto que publicou o anterior goberno, eu creo que a sociedade vai a estar mobilizada. Pero que máis queren? Que queren xa que poñamos un esparadrapo na boca? O que queren é a submisión cordial, a submisión amable? Pois non a van ter. Estamos aquí defendendo os nosos dereitos e imos seguir estando, porque hoxe estamos coa chuvia e a comezos do curso imos seguir defendendo a nosa lingua, o noso dereito a poder aprender en galego.